Extremo de Mesego faise porque un grupo de aficionados de aquí, do pueblo de Mesego, pois gusta este tipo de pruebas, non? O extremo, e aparte temos unha zona pois perfecta para facer extremo. Entonces, unha vez nunha cena, vou vos contar a historia, porque foi unha cena, decidimos facer un extremo, a primeira extrema gallega, e xa levamos 3 anos e cada vez mellor, de que nos gusta este tipo de pruebas, non nos gusta o enduro convencional. Este ano, pois, ben, porque o 80% que participa na extrema, 70% son xente de fora de Galicia. Para nos eso é unha pasada, non? Que teña tanta repercusión a nivel España ou Portugal, e que se apunte xente de todos os lados para vir correr aquí. Quere dicir que estamos facendo as cousas ben ou máis ou menos ben. Cando empezamos a facer a prueba, por contarche a nivel participación, seríamos pois sobre 38 pilotos, empezamos de abaixo, sin nada. O segundo ano tuvemos 70, 70 pilotos, casi todos gallegos, algún asturiano, casi todos chamar para invitar. Este ano casi foi rodado, non? Ábrense inscricións, apuntarse, hasta que tuvemos que cortar porque nos pasábamos inscricións. Entonces, eso foi a evolución da prueba. Quere dicir que un ano fixémola ben, o segundo ano vai o boca a boca, e convírtese en unha prueba que o que é hoxe. A Liga xoga un papel fundamental que son conseguir que os pilotos veñan, non? A publicidade que fai a carreira fai na Liga Galega de Motor de Campo. Entonces, sin eles sería moi difícil conseguilo, non? Eles son os que lle dan a repercusión á carreira. Senón sería imposible conseguir isto.